Bueno, boa tarde. Tócame, en ausencia de os membros da Executiva do Consello, a presidenta está fora de viaxe, pois tócame facer a doble función de representación institucional e representación como coordinador da sección. Como sabedes todos vos, a sección de creación e artes visuais contemporáneas levamos todo este ano co ciclo revisando a nosa arte que comenzou e estuvo dedicado aos renovadores da plástica galega, a Arturo Souto, a Laxeiro, a Carlos Maside, seguirá con Colbeiro, que quedou pendente por dificultades dos relatores que tiñan que vir, está para o terceiro trimestre do ano. En este que é a última xornada que facemos antes das vacacións está dedicada a Arturo Souto, está coordinada polo noso compañeiro de sección Ramón Rozas e no que van a participar o propio Ramón Rozas, María Díaz Rey e Paulo Porta Martínez. Ben, despois no último trimestre deste ano rematará este ciclo a xornada dedicada a Julio Minguillón, que coordina Paula Cabaleiro, dedicada a María Antonia Dans, que coordina Rosario Sarmiento, e unha última xornada que será sobre a edición gráfica contemporánea, que está coordinada tamén polo noso compañeiro de sección, Jesús Pastor. De cara ao próximo ano, seguiremos con un ciclo, continuaremos este ciclo de revisando a nosa arte, pero daremos un paso máis e iremos a aqueles que nos deixaron, pero que son máis recentes e contemporáneos de todos nós. Moitos deles compañeiros do que foi a xeración atlántica, na que participamos toda unha serie de representantes da plástica galega e pois xa hai uns cuantos que nos deixaron e son cos que comenzaremos e continuaremos con este ciclo de revisando a nosa arte, e estarán 3 escultores e 3 pintores. Os escultores son Mon Vasco, Luis Borrajo e Paco Pestana, que aínda que Paco non participou en Atlántica, podemos consideralo contemporáneo da xeración atlántica, e 3 pintores que son Guillermo Monroy, Alberto Datas e Rafa Baixeras. Isto será para o inicio xa do ano 23, e que antes de final de ano faremos tamén, como facemos todos os anos, a proposta do que é a programación completa desta sección para o ano 23. E xa deixo-vos con Ramón Rozas, que coordina esta xornada, e que el vai a facer a presentación dos que van a intervir como relatores na mesma. Moitas gracias a todos.